Avoa, que son as vellas mortas? Pois son uns bichiños que alumbran polo camiño de noite. Non te fai falta ferrol, nin a luz do gas. Vas así polo camiño e todos van a canda de ti, andan tanto como ti. E ti non as ves. Non as ves. Era un camiño malo. E tiñamos que andar por riba dos balados. E decíamos nós, bueno, os zapatos non os usamos, pero vellas mortas vamos a bondo. O moinho de Samerrede, todo cara abaixo. Porque podes traer a fariña de millo para facer papas ou bruna. Pero no moinho de Janaro había un moinho do trigo. Ali moías o trigo. Estaba así decente. Cando marchaba un, entraba outro. Para moer o trigo para as filloas. Estas tamén querenme algo, querenme moito. Son miñas amigas. Esta de aquí era a casa onde naceu miña avoa. E dicíame antiguamente que a casa esta grande que hai ao lado era a casa de onde vivía a bandolera Pepa a Loba. Aquí estaba o camiño que viña de Mondoñedo Ferrol e que asaltaba aos viandantes e máis que roubaba a xente rica para darlle aos pobres. Dicían que debaixo da lareira, que era onde guardaba os seus cartos e, bueno, todo o que roubaba, que tiña unha pedra que levantaban e era onde guardaba. Pero... Como se a caixa forte. Ahora parece que están restaurando nela. Sí, porque o tellao... Si, o tellao é de ahora, non é dos tempos de Pepa Lobo, non. Unha señora casa. Porque era unha bandolera, entón tiña poder adquisitivo para ter unha casa grande naqueles tempos. Non tiña unha casa pequena como era da miña avoa. E onde morreu? E morreu Pepa Lobo, morreu aí abaixo, hai un río, e aí a mataron. Porque aí descubriron que era que andaban buscando, daquela andaba a policía a pé, a reconoceron e a mataron aí. Pobre, non? Pero bueno, ele tamén roubaba, tamén facía mal. Pero tamén lle daba aos pobres. Sí. Quen rouba a un ladrón ten 100 anos de perdón. Tiñamos que ir un día a ver o río. Donde mataron a Pepa Lobo? Sí. A ver, é un río, non é un... Xa, pero forma parte da historia. A 50 metros, Non vedes, este era o camiño que viña de Mondoñedo. Era o camiño de Mondoñedo Ferrol. Era un camiño de carro, non é un camiño como hoxe asfaltado. Ben vedes. Este é Miguel. Os camiños de antes da Pepa Loba, agora mira para que os dedicamos. Bota aí primeiro, non nos aplastes moito. E despois axúdame a metelos no forno. Vale? Vale. Acordaste cando eras pequeno e facías ti as boliñas? En fariña ben as maus. Vai os facendo e que non che se peguen. E despois que máis facemos? Empanada. Empanada. Despois sale aplastado, si sale moi sobao. Podemos ir metendo xa algún? Pois veña, vamos a meter pan xa, veña. Agora falle a raya o bolo para que non rebente tanto. Canto tempo ten que estar no forno o pan, Pablo? 1 hora. No, algo máis. 2. Casi. Seguramente. Sí, depende do grandes que sean os bolos.